O traballo no seminario, a actividade de Fran no Seminario de Estudios Galegos intensa e coincide con a súa licenciatura en Filosofía e Letras pola Universidade de Compostela e o seu traballo como profesor auxiliar de Xeografía e Historia na mesma facultade. Traballa nas seccións de Xeografía, Etnografía e Folclore do Seminario e baixo a dirección de Otero Pedrallo redacta Rías e as terras de media montaña de Cotobade, dous traballos que nunca se chegaron a publicar. As investigacións arqueolóxicas son outro campo ao que dedica o seu traballo que ten como resultado a publicación da obra conxunta de Terra de Melide, editada por vez primeira en 1933. Tamén comeza a publicar no xornal A Nosa Terra e na revista Nós, así como a dar conferencias e intervir en Radio Galicia cando tiña os estudios no Mosteiro de San Domingos de Bonaval. Estas intervencións foron realizadas en galego, toda unha novidade naquel ano de 1932. Despois da Facultade de Xeografía e Historia, pasou a traballar como catedrático no Instituto Elemental da Estrada e participar na actividade política facendo a campaña do plebiscito do Estatuto de Autonomía en 1936. O comezo da Guerra Civil foi suspendida de emprego e soldo e separado da docencia por mor das súas ideas galeguistas.